Vou-vos presentar, se atopo entre os papéis, se non tengo na mesa, aquí está, a Félix Castro Vicente. Ele é antropólogo, licenciado en Antropoloxía Social e Cultural, é abogado, é músico, as tres cousas fainas excepcionalmente. A parte de abogado prefiro non ter moito trato, pero en canto a músico é un músico excepcional e como antropólogo tamén. É un bibliófilo, ten realizado moitas investigacións no eido etnográfico e tamén no campo da música tradicional. Ten traballado moito sobre Faustino Santalices, fan xornadas sobre él, e tamén pode ser que o coñezades polas súas investigacións en torno a Manuel Roma Santa, o famoso lobisome. Tamén outro dos campos de investigación del, por eso hoxe vamos falar desto, é o ocultismo español finisecular. Escritores, autores ocultistas do cambio de século XIX ao XX, e tamén, principalmente, alrededor do libro de San Cipriano e a súa relación con outros grimorios europeos. É un gran experto neso, e ademais ten unha das maiores coleccións de grimorios e de ciprianillos. E o resultado hasta ahora destas investigacións, esperemos que no futuro vexa un libro potente, porque ten unha información moi grande, son unha dúcia de artigos e tamén distintas conferencias e unha exposición de libros do Demo no ano 2008 organizada pola Deputación de Lugo, onde estaba exposta parte da súa colección. Xa, sen máis preámbulos, ou tratando de grimorios e máis triángulos, como decía, máxicos, vamos a darlle paso. É un grimorio, bueno, xa é un libro... Vale, pois a ver, dalle... É un libro que ten fórmulas máxicas, oracións, é un grimorio que se atribuye a San Cipriano, que foi un santo que viviu na zona de Antioquía, onde están agora por aí en guerra entre Siria e Arabia, no século III, e contábase que fora un famoso mago. Dalle para baixo, ten que estar. Era este. Sí, dalle. E o tema foi que el fora un famoso mago que despois, por diversas circunstancias que ahora non vou relatar, converteuse ao cristianismo e despois xa foi martirizado no ano 325, que lle decapitaron e foi martirizado xunto a Santa Justina. A tradición relata que o libro de San Cipriano foi o libro no que el deitou todos os seus coñecementos máxicos antes de convertirse ao cristianismo. Neste? Sí. E entón, pois, digamos que o grimorio en cuestión... Non sei, o arquivo. Está nun formato incompatible. Bueno, o grimorio, se non abrimos no meu ordenador, que trouxen, pero bueno... Se queres, que montemos... O que pasa é que só hai un enchufe. Tenemos que cambiar un por outro. Nada. Porque o PowerPoint está, pero... Onde tienes aquí? E entón, o que ocorreu foi que a figura de San Cipriano foi, por unha banda, patrón dos santos feiticeiros, dos feiticeiros, o sea, invocábano para facer os seus consuros e tal, e tamén era, por outra banda, a parte que tamén nos interesa máis, era o santo a que se dedicaba as oracións para desfacer maleficios e outro tipo de consuros. Entón, hai moitos libros diferentes atribuídos a San Cipriano. Un deles que é do que vou determe sobre todo é a versión feita no século XIX en Portugal, a mediados do século XIX, que era a da librería económica de Lisboa, que tamén logo foi reproducido en Porto, e despois foi traducido ao castelán por un ocultista galego que vivía en Madrid, que se chamaba
Alfredo Rodríguez de Aldao, e Nediel Sayá, de nome ocultista, que ele era oriundo da zona de Bueu, tiña vínculos en Pontevedra, era primo de Víctor Sáez Armesto, foi amigo de Pintos Fonseca, de Xavier Pintos Fonseca, que foi corredor de comercio aquí, foi un dos fundadores do Grupo Teosófico Marco Aurelio. E, bueno, vou ver se podo pôr polo menos as imaxes con play. E vamos a ver. Espera. Bueno, dalle a ver se pode ver a imaxe para darlle o play para que expoña, a ver se se dá feito. Abrir, que pon editar, no abrir non pon. Bueno, nada, definitivamente no. Bueno, dalle vista previa, a ver se xa abre. Vale, aí, vale. Vale, bueno. Bueno, senón vou ir pasando. Bueno, este é Nediel Sayá, que foi un dos fundadores do Grupo Teosófico Marco Aurelio, foi o traductor das obras de Papus, foi o representante da orden martinista de Papus e foi un dos traductores, o traductor desta obra que teño aquí, que está impreso e reeditado pola editorial Humanitas, e é traducción das obras portuguesas do libro de San Cipriano do século XIX. Este libro, en particular, está dividido en 3 partes. Unha delas, a primeira, é máis ben un libro de tipo ortodoxo, ten fórmulas de exorcismos, contrademos, e tamén ten oracións, pois, por exemplo, unha delas para exorcizar fantasmas. No bloque que é basicamente ortodoxo, pois está dirixido aos relixiosos que o utilizarían como unhas fórmulas de exorcismo normal e corrente. Nesta parte tamén enumera o que fai o demo nas persoas, en particular, sinais de posesión, etc. Despois ten unha parte que é a segunda, que xa pon os fórmulas de feitizos e de misterios sacados, en teoría, dun libro de maxia moi antigo, que xa serían fórmulas máis de tipo máis popular. Na terceira parte é onde ven a lista de tesouros do Reino de Galicia, en particular, que era o que se vía aquí aquí ao principio, que son estes. Esta é a traducción que fixo el, pero que aí quitou os datos en concreto de cada tesouro. É moito máis detallada a versión portuguesa, como se pode ver, pon os pasos e como son os tesouros. Vou empezar falando dos fantasmas, sobre todo, e das ánimas. No libro de San Cipriano aparece un concepto moi tradicional de ánima e de fantasma conforme a ortodoxia e católica. Por unha banda está o exorcismo que vos comentei antes para os vos espíritus, que non é realmente un exorcismo, é unha oración que recomenda que non se faga, que
que non se fagan exorcismos para botalos os fantasmas, sino que o que se ten que facer é basicamente preguntarlles o que queren, porque se veñen do purgatorio ou donde estén, pois realmente o que queren é pois, que se medie por el, que se lle faga algunha cousa que deixaron pendente en vida para que se podan ir onde teñen que ir. Logo hai outras dúas fórmulas máxicas que son unha de pasar unha agulla pola carne dun defunto que hai que pasarla 3 veces e ese é un conxuro amoroso e logo hai tamén outro conxuro amoroso que é de que se ten que coller 7 cravos dunha caixa dun defunto, usar unha tea de papel da persoa que se pretenda conxurar, clavalos, e con eso tamén realmente non é un uso dos... non é que apareza a ánima, sino que se usa o difunto para reforzar o poder da fórmula máxica. E finalmente tamén hai un conxuro que é para que as ánimas do purgatorio fagan todo o que un queira, que hai que ir ao adro dunha igrexa, dar 3 voltas arredor do adro durante 9 mércores seguidos, e entón xa no noveno aparecerá a recua de ánimas e lle preguntarán ao conxurador o que quere. Tiña que ter empezado un pouco máis atrás, o que pasa que está no guión e agora non estou lendo o guión. Temos que considerar que nestes grimorios que xuntan moitas prácticas populares con tamén prácticas procedentes de libros máis cultos, o concepto que temos nos hoxe en día de división diáfana do mundo do acá e do alén non é así. Non, daquela realmente o mundo do alén e o do acá era todo un conxunto que realmente estaba permanentemente interactuándose e que non era un sitio, digamos, estanco, sino que se podían comunicar os dos mundos perfectamente. E despois que, inda que a morte, pois hoxe en día pensamos que se acaba todo, que non hai nada máis alá, pois se ve polos relatos tradicionais que realmente seguían existindo as relacións familiares, etc. Eu recollín un relato en particular que, por exemplo, pois a un chico que iba a mocear por aí a unha aldea de Laza, pois atopouno a medianoite a Santa Compaña, e precisamente salvouse porque na Santa Compaña iba un que fora tío del, e entón non permitiu que o resto dos membros da Santa Compaña o levaran canda eles. Entón, eso nos dá unha idea do que realmente naquela época os conceptos de ánimas e todo isto non eran os da hora, que parece que, estamos nunha sociedade moito máis secularizada, máis escéptica nestes temas. Despois, no que é en canto a demos, debemos decir que tamén o concepto de demos que aparecen nos grimorios é un concepto bastante típico. Según Vicente Risco, pois, por exemplo, realmente na cultura galega e, sobre todo, no tema de desencantos de tesouros que falaremos despois, non se daba realmente a crenza en que os desencantaban ou se desencantaban por concursos dos demos, sino que máis ben era a presencia de mouros, etc., os que realmente se daba o caso de desencantalos, e eran os que realmente tiñan o poder e estaba baixo o poder deles o diñeiro e os tesouros. Sin embargo, xa nos grimorios e no ciprianillo sí que empeza a aparecer a figura do demo guardador de tesouros, que moitas veces se confunde, porque tamén hai que ter en conta que a Igrexa, todo o que foron seres, digamos, míticos, fantásticos, pois desde os trasnos hasta as mouras, en moitos casos demonizáronos
e consideraron aparicións diabólicas. Aquí podemos ver, por exemplo, estas son unha edición do libro de San Cipriano das que fixo Enediel Sayá, que moitas veces aparecen con títulos lugares de impresión imaginarios para que non se pudera perseguir a persona que o publicaba. Esta é outra edición, por exemplo. Imaxes de Demos, por exemplo, esta é unha, que non é xusto do libro de San Cipriano, pero é do dragón vermello francés, que tamén aparece no Gran Grimorio, que é o demo Lucífugo Rofocale, que é un nome bastante semellante ao de Lucifer, e que se lle ve que ten aquí como unha saquiña de ouro na que ten pousado o pé, porque ele era o primeiro demo que realmente o tesoureiro infernal que dispuña dos tesouros. No libro de San Cipriano, como iba comentando antes, hai por un lado a figura do demo máis ortodoxo católicamente, que era o demo que posuía as persoas, que provocaba enfermedades, que entón está, por exemplo, a oración de San Cipriano para desencantalos, para botalos dos corpos, etc. Despois está o demo co que se pode facer que lle dea a un tesouro, que sería, por exemplo, o caso de Lucífugo Rofocale ou de Lucifer. Estas son representacións do mesmo demo. Se ve que, máis ou menos, o xeito de representarlo esquemáticamente é o mesmo. Ten aí o diñeiro, ten unha especie como de saca, que a veces é o corno da abundancia, ten os atributos de calquer demo, pezuña, rabo, etc. E aquí hai outra representación que non é do libro de San Cipriano, pero que recolle os atributos dun dos consuros que aparece no libro de San Cipriano, que é o consuro da galiña negra, na que hai que sacrificar unha galiña negra nun cruce de camiños, entón se aparecerá o demo con cornos, pezuñas e casaca de militar, e fai o pacto que a persona que se presente ali para facer o consuro. Que normalmente casi todos os pactos que aparecen sempre son basicamente para conseguir diñeiro. Hai logo o resto dos consuros de amor, de saúde, etc. Normalmente non se fai un pacto formal co demo para facelo. Este é unha portada dunha das edicións portuguesas e máis antigas que existen. E aquí se ve tamén outro debuxo do mesmo do Lucífugo Rofocale nunha edición do século XIX do dragón Gus francés. Que, o dragón Gus e o Gran Grimorio ten bastantes paralelismos co noso gran libro de San Cipriano. Precisamente nun artigo do arqueólogo portugués e tamén noutro que aparecía nunha revista portuguesa do século XIX, un investigador portugués falando dos libros máis antigos de San Cipriano que coñecía, falaba dun que era do século XIX, que estaban todas as follas firmadas polo Cipriano como para darlle autenticidade, e ali, curiosamente, falando do desencanto de tesouros, falaba de Lucífugo Rofocale, que aí nos leva a plantexarnos a dúbida de que onde apareceu primeiro a cita, se no dragón Gus ou no Gran Grimorio ou nos grimorios portugueses. Porque tamén no Gran Grimorio se cita a San Cipriano como exemplo de mago. Por exemplo,
hai edicións como a de Enediel Sayá que mete partes que non aparecen nas edicións portuguesas do século XIX, que é, por exemplo, a clavícula de Salomón e a forma de facer pacto co demo, e tamén a lista de potencias infernais e da firma deles. Aquí podemos ver un exemplo de firmas dos demos que tamén aparecen exactamente iguais nos grimorios, pois, por exemplo, o de Enediel Sayá, o libro de San Cipriano de Enediel Sayá, ou tamén no de Jonás Sufurino. Vou ver, bueno, esta é outra versión do lucífugo rofocal, e hai unhas máis artísticas que outras. Ese é o mesmo debuxo que ensinei antes do consuro da galiña negra. Bueno, isto era, bueno, é unha foto que, bueno, metín aí, pero, bueno, é un fantasma que unha suposta manifestación fantasmagórica que sacaron a foto Javier Pintor Fonseca e Enediel Sayá na casa de Javier Pintor Fonseca, que está aí ao lado do teatro principal daqui. Sí. Sí. Esta foto fixeron ali, utilizaron a Guidans, que é a persona esa que aparece aí, que como suposto medium embaucaron e tal, realmente, porque isto é unha típica fotografía de doble exposición. Bueno, se sale un pouco do tema, pero, bueno, é interesante porque despois Aldao, a foto esta, publicou nunha das súas obras, que era el hipnotismo prodigioso, como un exemplo de fotografía trucada. Despois tivo o detalle de regalarlle o libro a Guidans, como exemplo de que, bueno, naquela época que estaba en boga o espiritismo, principios do século XX, pois que tamén foi cando se apareceron moitos inventos, pois o da fotografía, a fonografía, etc., pois hubo moita xente que se dedicou a falsificar, a trucar fenómenos paranormais utilizando adiantos que a generalidade da xente non coñecía. Pero, bueno, estos apusen. A ver se aparece. No, aquí xa non debo ter máis. Bueno, continuando cos demos que aparecen figurados no libro de San Cipriano, temos que considerar unha cuestión que foi antes, o ovo ou a galiña, porque no libro de San Cipriano aparecen moitas fórmulas máxicas que despois, en procesos da Inquisición, ou relatos que aparecen de etnógrafos galegos ou de España do século XIX e de principios do XX, aparecen personas que xusto realizaban ese tipo de prácticas. Un deles é o conxuro para conseguir un diabliño dun ovo, que en teoría tense que conseguir un ovo dun galo negro, o que é prácticamente imposible, pero, bueno, parece ser que conseguíase, sería máis ben de galiña, pero, bueno. E despois había que estar empoleirando metido no sobaco durante, bueno, o tempo que durara para que salira o demo, non? Logo ese demo había que metelo nunha especie de caixón cerrado, había que darlle de mamar do dedo botándolle unha pinguiña de sangue, e despois ese demo, pois, como en casi todos os conxuros estes diabólicos, pois se dedicaba a producir diñeiro, metíase unha moneda, pois multiplicábache, non? E entón, pois, precisamente, o tío Marcos da Portela, o famoso diario que se publicou en Ourense a finais do século XIX, a partir do 1877 ou por aí, que foi o primeiro diario en galego, conta un relato que se chama Empoleirando un diabliño, no que conta que un paisano, e o conta como verídico, que houbera un paisano que atopara un grimorio, a fórmula, e quería facerse rico, entón que
que intentou conseguir un galo negro, buscou por todas as feiras de Ourense, Pontevedra e tal, hasta que conseguiu un galo negro. Conseguiu o galo negro e o paisano nin iba a traballar as fincas, nin facía nada, só estaba todo o día mirando po galo, a ver se lle puña ovo. E claro, a muller xa estaba farta e non se lle ocorreu nada millor que un bo día lle puxo un ovo de galiña debaixo do galo. E te aquí que realmente foi peor o remedio que a enfermedade, porque entón o paisano puxose tolo, meteu o ovo debaixo do brazo e ala, xa así xa non podía ir a traballar as fincas ni nada, porque estaba prácticamente tolleito, todo o día co ovo aí e nada. Veña días que non que nada, a ver, mirando todos os días a ver se lle salía o diablo, que non lle salía, e así a muller xa estaba hasta aquí del, e entón o que pasou ao final, pois que un bo día, pois ao fin rompeulle o ovo e por culpa da muller, ahora mesmo non me lembro xusto do detalle, pero el atribuíalle a culpa á muller e logo parece ser que o paisano botou toda a vida reprochándole á muller que lle rompera o ovo e que entón por esa razón que non se fixeran ricos. Isto, bueno, aparte deso, tamén o tío Marcos da Portela ten varios relatos de casos reais que pasaran na zona da Limia, de xente que fora a buscar tesouros, dando moitos detalles del. Tamén contaba algún caso que era ao revés. Bueno, aunque aquí xa me estou saltando ao desencanto de tesouros, pero, bueno, era tamén que no século XIX houbo timadores profesionales que se dedicaban a venderlle a xente este tipo de listas de tesouros, etcétera, convencelos para ir ao monte a desconxurar tesouros e como nas fórmulas máxicas normalmente para que che dea o demo o tesouro tes que pôr tú ali un pouco de diñeiro, ao mellor se iban tres persoas unha moeda de euro cada un, pois o que facían era, claro, as tantas da mañá cos cirios, co círculo máxico feito, pois eles iban, puñanse calquera roupa así de medio para parecer que eran demos, claro, aparecían por ali, botabanlles uns balbordos e xa a xente huía despavorida e xa se quedaban cos diñeiro que deixaran ali. Pero, bueno, xa por seguindo un pouco máis cos diablillos, nos grimorios en particular, no libro de San Cipriano non aparecen figuras de trasnos ou demos semellantes. Por pasar un pouco máis adiante do tema da exposición, do que falei eu dos encantos, etc., e das mouras, pois os mouros, bueno, que xa sabemos todos máis ou menos que son, seres lendarios galegos que teñen unha serie de atributos, pois están nas zonas arqueolóxicas, se consideran como poboadores antigos que logo viven soterrados na terra e que gardan tesouros, etcétera, pois só aparecen realmente nas listas de tesouros propiamente dito. Pero hai un pouco de mezcolanza entre os mouros históricos e os mouros lendarios. Sí que nun dos libros de San Cipriano que puxen aquí antes, en este, aparece unha fórmula de desencanto que se chama o desencanto da moura, que o teño eu por aquí, que o vou ler, porque é un tema moi interesante. Vamos a ver. Aparece por aquí. Está aquí. É unha fórmula moi interesante porque di o seguinte: un tesouro abrí como a cruz de Sant Andrés se lle asuntas PTO, que ainda non sei que é, non remas contra maré. Este talismán sagrado das letras e da tesoura hercedo de Salmao por o desencanto da moura. Logo, pois, seguidamente, lá cando o gallo cantar de
Trevo, Arruda e Aipo, supoño que será o mellor Trébol, Ruda e Apio, 3 ramiños vai cortar con o sangue de carneiro, os ramos bonifarás, sobre a lousa do sepulcro, tú en cruz os deixarás. E entao que lado fundo unha voz se ouvirá que te diga con certeza onde o tesouro está. Isto é unha fórmula en verso que é do pouco que aparece no libro de San Cipriano propiamente dito, no que fale dunha moura como o que nos temos coñecemento polas lendas e todo isto. O que dicía eu antes, isto se ve que é unha fórmula ritual que seguro que ten unha base tradicional e oral, porque fala da cruz de San Andrés, que se pon no libro de San Cipriano a forma de facela, fala das tesouras, que, por exemplo, no libro de San Cipriano tamén aparece a forma de adiviñar a da peneira, que é, esta na que se colga dunha tesoura unha peneira e se lle fan preguntas e se un se mova para un lado ou para outro significa que sí ou que non, é un método adivinatorio moi típico. E, aparecen no libro unha serie de fórmulas que é o que estaba dicindo ao principio, que non sabemos se están aí porque xa existía na tradición oral ou tamén se na tradición oral e na tradición empezáronse a realizar porque aparecían neste tipo de obras. Xa falando un pouco máis dos encantos, o que comentaba un pouco antes, os encantos, os mouros, en todo, a veces un totum revolutum que a veces non se sabe moi ben as diferencias en categoría duns e outros. Os encantos se lle chama basicamente a seres encantados que están custodiando un tesouro. Tamén aí a veces hai moitas reminiscencias dos conceptos clásicos dos seres elementais, dos gnomos, que son os que habitan a terra e que son os que gardan tamén tesouros, as ondinas, que están que están na auga, etc. Neste caso, o tema dos encantos, que xa non vou falar do libro de San Cipriano porque aí non se fala deles, pero sí que nos relatos de tesouros normalmente que circulan por aí sí que aparecen. Os encantos, basicamente, son seres, ou tamén os moros poden aparecer en forma de encantos, a veces se di porque están encantados, aparecen en forma de xigantes, de culebras, de leóns, de seres fantásticos indefinidos, tipo así como se foran quiméricos con atributos de varios animais, e aparecen moitas veces relacionados co que son os tesouros. Non é un tema tampouco tan antigo, porque un amigo meu bastante coñecido de toda a xente contoume que na súa aldea, ele da zona de Carballedo, de Lugo, que había un penedo que se contaba que había unha moura ali, e resulta, non sei o nome agora mesmo do penedo, pero foi el ali cun amigo. Chegaron ao penedo da moura, andiveron por ali dando voltas, e resulta que estaban arriba subidos no penedo, apareceu unha cobra enorme de, non vou dicir 2 metros porque non sei ahora mesmo cantos metros tiña, non? Pero a cosa foi que derlle un susto moi grande, que o seu amigo caeu da pena en baixo, pegou un golpe na cabeza e desde aquelas quedou así medio averiado. E el me contaba a min, e sobre todo o seu amigo tiña por certo que fora a moura que se falaba que andaba por ali. Pero, tamén casos de encantos, a min contoume o etnógrafo portugués Xosé Díaz Batista, que na zona onde ele que hai ali uns penedos, teño por aquí o relato, pero non vou a estenderme moito nel, e
e que lle chaman do Gorgolao, porque é unha zona onde o río dá así a volta, e sempre falaban de que ali había un tesouro e tal e cual. E, bueno, a xente, pois, o típico, a ver quen vai buscalo, tal. Pois uns rapazolos que viñeran de facer a mili daquela época, foi na época de cando apareceu a Virxe de Fátima, pois resulta que, bueno, que foron todos fachendosos, levaban as pingardas, ou sea, bueno, as escopetas estas para... E, bueno, dixeron que iban a ir eles a desencantalo e tal, e, bueno, alá foron para lá, e o que se dicía era que cando se facían as fórmulas máxicas, que aparecía un touro enorme, que empezaba a buruar, e que a xente resistía ali todo o que os fenómenos extraordinarios que se facían presentes ali, pois que ao final de todo pois que conseguirían o tesouro, non? Pois polo visto foron alá 3 mozos con escopetas e tal, e, bueno, fixeron o círculo máxico, que, bueno, hai dúas versións, este sería un deles que se usa moito en Portugal, bueno, non é círculo, lle chaman o triángulo de desencanto de tesouros, outro é o círculo de Salomón, que é o que leva o hexagrama a estrela de David nun círculo, e outro, logo, dos típicos sería este outro que aparece aquí, que é o círculo máxico. A ver onde está. Bueno, este, que, bueno, a xente se situaría onde están os círculos. Logo, hai aí unha ruta de saída por si algo sale mal, para non desfacer o círculo máxico, e logo póñese unha candea á esquerda, unha á dereita, e no medio unha especie de braseiro, onde se fumiga. Bueno, cando se fai os círculos máxicos, o fundamental é non desfacelos, pase o que pase, eso é o que contan, aparezca arredor o que aparezca, que, bueno, realmente, se a xente fuse do círculo máxico, non sei eu que utilidade ten, pero, bueno, a xente moitas veces, pois, cando, por exemplo, nese relato, pois, un bromista achegouse alá, empezou a muxir como un touro, pois resulta que, bueno, os rapaces empezaron a asustarse, empezaron a disparar a escopeta, e cando se lle acabaron os disparos, fuxiron dali e xa non deron volta para atrás a mirada hasta que chegaron ao pueblo, non? Pero, bueno, aí, cando se fai o do círculo máxico, normalmente, como o demo dice que quere un alma, pois o que fan moitas veces é levar un gato negro metida nunha saca, e cando o demo pide a alma, pois botanllo o gato e xa está. Así arréglase o trato, non? Algo así tamén pasa, por exemplo, cas lendas de Pontes estas que fai o demo dun día para outro, que tamén se relata que quedo ca primeira alma que pase por aquí, entón lle botan un gato e así arreglan o trato, non? E, bueno, así dos encantos, bueno, tiña aquí algunhas cousas de papéis para relatar, pero, bueno, creo que xa falei máis de media hora, porque como me puxen así Quédame 5 minutos, bueno. Vale. Pois, bueno, vou repasar o que trouxen, porque xa tiño aquí apuntado, pero xa tampouco o limpo, para non estar así ca cabeza e mirando así para baixo. Teño aquí algunhas imaxes tamén. Bueno, algunhas ao mellor poden valer. Mira, está aquí, presentación. Bueno, eu eso, se alguén quere comprar un libro de San Cipriano, o que máis lle recomendo é o de Enediel Sayá, aparte de por ser así paisano, pois, bueno, porque é un libro que realmente está moi ben feito. Bueno, viña aquí cunha chea de notas para ir así lendo.
por exemplo, o que unha fórmula máxica moi típica, galega, pero que se ten atopado en moitas zonas do mundo, é a das 12 palabras retorneadas, pois aparece no libro de San Cipriano unha versión así bastante básica, pero, en Portugal hasta lle chegaron, polo visto, a chamar oración de San Cipriano. Aquí hai varias imaxes do libro de San Cipriano, de oracións de San Cipriano, que, nos procesos da Inquisición casi todos os que hai son contra oracións de San Cipriano, e logo de libros de San Cipriano, por la posesión del libro de San Cipriano propiamente dito, teño encontrado só 4 ou 5 procesos ata agora, que moitos deles, un deles que era de aquí de Galicia do século XVIII, que o publicitou por primeira vez o historiador de Santiago da UCC, da Universidade de Santiago, Martín González, coido que era precisamente de dous pícaros que decían que sabían desencantar tesouros, que tiñan un libro de San Cipriano, e claro, normalmente cando tú ibas a unha aldea a decir que ibas a desencantar un tesouro, pois ali xa te tiñan ali a mantido, xa te daban de comer, davante dormida, davante de todo, entón estes pois era un pouco a súa forma de chegar, de facer un pouco de gañar a vida. Entón, o das 12 palabras de Xesús retorneadas aparece. Hai un tema que tamén aparece que é bastante interesante porque ten relación tamén co Gran Grimorio, que é o conxuro e a forma de facer a vara boleante ou vara fulminante, que é unha vara máxica que vale para castigar o demo. Préndelo cunhas argolas de corno de carneiro virse, ou tamén pode ser unha estola sagrada que dun cura que teña rezado feito misa máis de 18 veces, ou tamén co cordón de San Bieito, e despois ca vara esta boleante pegarse o que queiras hasta que te canses e logo hasta que che dea o tesouro. E isto é curioso porque aparece xusto a mesma fórmula no Gran Grimorio. Así, podo comentar, por exemplo, de libros de San Cipriano que teño, este que está así moi feito polvo, que xa se ve, este estuvo emparedado aí na zona de Chantada durante un montón de anos nunha casa que me contaron que anteriormente que fora da Santa Inquisición. Aquí, aparecen varias imaxes de San Cipriano, de libros de San Cipriano, e este, por exemplo, que parece que está encuadernado en pel de serpente, era dun mago francés que, ainda non me dixeron o nome da persoa porque, é unha cousa moi reservada. Non tiña un estudio máxico e parece ser que, morreu solteiro e os herdeiros venderon absolutamente todo, que non querían saber nada destes temas. Este que está aquí é un das firmas dos demos que aparece no libro de San Cipriano. No libro de San Cipriano aparece moitas veces esconxurando demos nas imaxes populares del.